que a xente non se dá cuenta hasta que ten que alquilar un piso. Vas no ascensor e ten olor de cano, de champelo. Molesta a veces máis a xente que os cans. Se xa é difícil alugar polos prezos, a misión volvese casi imposible se na familia hai un animal, moleste menos ou máis que aos veciños. Os arrendadores que admiten mascotas non chegan ao 10% en ningunha das cidades galegas. A vida urbana intenta adaptarse a unha realidade innegable. Cada vez máis persoas conviven con animais. As cidades reservan espazos para que poidan correr e xogar de forma segura e en moitos comercios e locais ábrenlle as portas. Mesmo nalgúns son especialmente benvidos. Pero o conto cambia cando queremos alugar unha vivenda. É unha problemática demasiado grande que a xente non se dá cuenta hasta que ten que alquilar un piso. De hecho, yo también estoy buscando habitación y con el perro no me acepta ninguna. Buscamos opcións na Coruña a través dun dos principais portais inmobiliarios. Hai pouco máis de 300 pisos e casas para alugar, pero só 22 propietarios admiten mascotas. Ladran, pois vas no ascensor e ten olor de cano, de champelo, pois por eso. Non todo o mundo coida as persoas igual, e unha mascota sempre pode facer dano nun piso, pero bueno, se a persoa é responsable. Molesta a veces máis a xente que os cans. E non é porque teña un can, pero non é xusto. As persoas con animais son dobremente castigadas por un mercado de oferta insuficiente e prezos desorbitados. A demanda é tan alta que aos propietarios lles sobran candidatos. Na Coruña, 9 de cada 10 descartan os inquilinos de 4 patas. Poden escoller, e se poden escoller, pois escollen que non haya animais para non estropear a vivenda, non? Non estropean nada os animales, según como están educados, claro. Yo tuve 3 perros e non me causaron ningún problema. Nas protectoras de animais constatan que as dificultades para atopar casa están provocando abandonos.